Bueno, grazas a todas e a todos por este interese que manifestades estar aquí. Bueno, grazas tamén á asesoría das bibliotecas escolares por invitarnos a falar do noso proxecto e do noso cole. Bueno, eu veño a presentar Radio Castaña, que é a radio do noso cole. O nome que ten Radio Castaña é o nome que elixiu o alumnado para a súa radio. Vedes que temos aí tamén un logotipo que, bueno, non ten moito de especial, simplemente buscamos algo que tivera relación co nome que elixiu o alumnado. Bueno, vou comezar por falarvos brevemente de como é o noso cole, onde está, que características ten. Cervantes é un concello da montaña lucense, está nos Ancares. O noso colexio é un CPI, é un centro público integrado, e é moi pequeno. Temos moi pouquiño alumnado. Temos 32 alumnos e alumnas en 3 etapas educativas, desde 3 anos ata 15, 16. Entón, obviamente, esa característica condiciona moito a, como non podía ser de outro xeito, a nosa maneira de traballar, non a nosa pedagogía. Entón, ides ver como moito do que facemos na radio ten que ver con traballar de xeito interdisciplinar, na medida en que se pode, e tamén de xeito internivel ou global. Vale, é dicir, en moitas das actividades que realizamos, pois participa todo o colexio. Temos bastante profesorado, porque temos bastante profesorado de secundaria, infantil e primaria algo menos, e temos moitos espazos, porque este colexio no seu día pois tivo moito alumnado. Entón, neste colexio trabállase moi cómodamente, a verdade, estáse moi a gusto, como estas dúas nenas que vedes aí, desfrutando da lectura no patio do noso cole, que tamén temos un patio pois moi grande. Elexín esta foto de exterior porque tamén somos un colexio que traballa moito coa contorna. A presenza das familias e de persoas dali da vila de San Román, onde está o colexio, é moi frecuente na nosa escola. Poderíamos contar varias anécdotas relacionadas con isto, pero, bueno, non ven o caso. Pero quedadevos coa idea de que a escola é como unha proxección da casa de moitos nenos. Ben, por suposto, pois facemos a radio, sae en moitas ocasións tamén da escola. Ben, vamos entón, como é a nosa radio? Vale, vedes nesas dúas fotografías que cambiamos bastante ao longo do tempo. A nosa radio sempre estivo na aula de música, e isto ten unha explicación que vades a entender enseguida. A ver, eu estou aquí falándovos dun traballo dun equipo de persoas, de acordo? Eu solamente son a comunicadora que vos vai transmitir todo o que se fixo nestes últimos anos neste colexio. O responsable do programa Radio Nabiblio, do proxecto da nosa radio escolar, o principal promotor, pois é a persoa que vedes aí os mandos, que é Pablo, que está nesta foto de aquí, que é o director do centro, é o que coordina o programa Radio Nabiblio. Eu veño aquí a falar deste proxecto porque son a coordinadora da biblioteca escolar, sempre veño aos Plan B, e el díxome, no, vai a falar ti da radio que ti tamén estás metida en todos os fregados. Pero iso, quero
bueno, destacar que obviamente eu vou falar en nome de persoas que traballamos en equipo, colaborativamente, dentro do equipo da biblioteca, vamos. Ben, entón, Pablo é o profesor de música de primaria. Entón, que a radio estea na súa aula, pois tamén ten que ver con isto, non? Porque é un sitio pois, que nos resulta práctico. Ademais, a nosa biblioteca é un pouco pequena. Entón, poñer a radio na biblioteca pois non nos resultaba moi xeitoso. Entón, o feito de que estea na aula de música facilítanos o traballo na radio, a verdade. E como moitas veces estamos moitos xuntos, aínda que sexamos poucos, moitas veces estamos todos. Entón, necesitamos bastante espazo para organizarnos. Vale, vou facer un pouquiño de historia, vale? Porque, bueno, penso que para entender o que fixemos e o que estamos a facer agora, pois está ben contar de onde partimos. Nós somos un centro relativamente novo en Planbe, empezamos en Planbe no ano 2020-2021, nese curso, incorporámonos ao Planbe. E cando falamos de que formación imos facer relacionado coa biblioteca escolar como centro, é dicir, que PFPP imos facer? Bueno, pois houve un grupo de profesorado que propuxo a radio escolar, porque lle apetecía aprender sobre este recurso e tamén pois, tiñamos interés por coñecer un pouquiño mellor a metodoloxía de traballo por proxectos, porque pensábamos, ademais, que para a nosa escola pois, era unha metodoloxía que nos podía ir ben. Bueno, a verdade é que foi un ano ese moi fructífero en canto a radio. E penso que contribuiu moito a asentar a radio, é dicir, a consolidala, no? Como un recurso moi empregado, moi presente na vida cotiá do cole. Solicitamos o curso seguinte, curso 2021-22, o acceso ao programa Radio na Biblio. Non se nos aceptou, pero sí que xa se nos aceptou o curso seguinte, no 2022-23. É dicir, accedemos rápido, no, ao programa Radio na Biblio. E isto axudounos moito a mellorar a aula na que se atopa a radio, tamén a comprar máis medios técnicos bueno, agora estános axudando coa formación que cada ano que estamos no programa Radio na Biblio temos unha asignación que podemos empregar en facer obradoiros con alumnado e con profesorado. E nós sempre, bueno, intentamos que tamén veñan as familias, porque sempre aproveitamos, somos un cole que neste sentido pues, facemos unha función de dinamización cultural importante na zona. Bueno, pues, como a maioría dos coles no medio rural, me parece a min. Eu estive pola mañá na conversa sobre os centros educativos na zona rural e sentíame completamente identificada. Vale? En moitos casos, o cole é o sitio que máis acceso dá á cultura, non? Entón, bueno, temos esa responsabilidade. Vale. Bueno, eu traía apuntado nunha libretiña cousas, pero deixei a libretiña aí. Seguramente que me olvide de cousas. Pero, bueno, eu vou intentar contarvos todo o que tiña pensado. Como organizamos a radio? Vale, nisto da organización tivo especial importancia ese primeiro curso no Planbe no que decidimos facer a formación especificamente en radio escolar. Porque durante ese curso elaboramos unha serie de documentos que a hora de asentar este proxecto de radio escolar
pois eu penso que foi bastante importante, senón decisivo. Un dos documentos que elaboramos durante ese curso pois foi un proxecto de radio escolar que se convertiu pois en parte do proxecto educativo de centro. De feito, está incluído no proxecto educativo, o noso proxecto de radio escolar. E tamén cada ano, na PXA, concretamos un poquinho que se vai facer. Bueno, a ver, ben sabedes, pois plantexanse así unhas ideas que logo, bueno, pois ao longo do curso pois vanse modificando, non? Pero tamén se recolle cada curso na PXA. Empregamos a aula virtual do centro para recoller toda a documentación que temos relacionada coa radio escolar. A que me refiro? Bueno, pois a este mesmo documento que recolle os obxectivos da radio escolar e tutoriais, como pode ser un tutorial da mesa de son, modelos de escaletas, modelos de rúbricas de avaliación, é dicir, documentos que os que pode acceder o profesorado e que pode empregar pois, cando vexa que lle poden vir ben, non? A principio de curso, cando se incorpora ao cole profesorado novo, pois damoslle unha especie de guía de todo o que recollemos na aula virtual, porque despois disto empregamos a aula virtual pois, para poñer cursos con toda a formación que se vai facendo no centro ao longo dos cursos. E, bueno, pareceume que sería interesante falarvos disto, porque a nós está nos resultando unha ferramenta útil para isto. Vale. Tamén foron moi importantes e tamén se desenvolveron ese mesmo curso que vos dixen, 2020-21, as primeiras experiencias que tivemos. O primeiro que fixemos na radio. Vedes que aí estamos con mascarillas, porque claro, foi o curso este despois da pandemia, non? Entón, con mascarillas e todo, aí estábamos nós gravando podcast. Claro, que pasa? Que cando comezas a empregar un recurso por primeira vez, eu non tiña nin idea de radio, nunca traballara coa radio. Estábamos todos así un poquinho perdidos. É certo que tiñamos a Pablo, que Pablo, bueno, de feito, el deu unha parte da formación, el si tiña experiencia no uso deste recurso, e obviamente, pois, el axudou moito a guiarnos a todos, non? Nesta aventura. Propuxémonos un reto. Dixemos, veña, vamos a participar no concurso de podcast de Radio na Biblio, o que se convoca, que bueno, que está agora en prazo para presentar, ¿no? Para que nos presentemos. Vamos a preparar podcast para esa ocasión. E así o fixemos. Entón, presentamos 5 podcasts ao concurso. Presentamos un podcast feito en primaria e outros 4 feitos en cada un dos cursos da ESO. Entón, o que me parece a min que foi moi positivo desta experiencia foi que este traballo fíxonos insistir moito en como, a ver, de onde van sair estes podcasts? Como vamos a organizar? De onde vai sair este contido? Vale? Vai ser produto de que? Claro, entón aquí, obviamente, isto lembrades que iba acompañado da metodoloxía de traballo por proxectos, non? Entón, empregando esa metodoloxía, pois nos fixemos as propostas didácticas para cada podcast, gravamos os podcasts. É certo que nesa ocasión os podcasts foron todos editados por Pablo, porque non tiñamos nin idea, ninguén máis de edición. E, bueno, o resultado, a verdade, que foi moi positivo, moi gratificante, tanto para o alumnado, pois, como para o profesorado e
e para a contorna, vale? Bueno, teño aquí un enlace. Este é o blog da nosa biblioteca, que é un dos lugares nos que publicamos os nosos podcasts. Vedes que esta primeira publicación é así moi rudimentaria, non sei se pode dicir isto cando se fala de tecnoloxía, pero vedes que simplemente pues, insertamos aí un drive. Este foi un dos primeiros podcasts que se fixeron no cole. Entón, non sei se podemos escoitar un pouquiño, se vos apetece, solo o comezo. O día das nosas letras está aí, a Macareniña dun can. Este ano non coñecíamos a autora. Bueno, a decir verdade, ningún ano coñecemos o homenaxeado. Ata que non lo explican e o coñecemos. Unha preguntiña, que significa a unha carreiriña dun can? Pois é como decir que está a pouca distancia, que xa queda pouco. Este é o ano de Xela. Bueno, perdón, paro porque senón non me dá tempo a explicarvos todo o demais que quero contarvos. Bueno, vedes que empregamos este medio de insertar un drive aí no blog porque aínda non sabíamos moi ben como difundimos os audios. Bueno, pois este é unha idea que se nos ocurriu. Logo xa soubemos que hai plataformas que che permiten compartir os podcasts de unha forma visual moito máis interesante. E, bueno, agora xa temos unha conta en Spotify. É dicir, fomos evolucionando, non? Pero, bueno, gustábame falarvos dos orixes, non? Porque me parece que todo o que ven despois foi tamén gracias a todos estes primeiros traballos. Vale, vou-vos a presentar algúns dos podcasts que fixemos. Son exemplos, temos moitos máis, pero para que vexades como poden ser podcast tarefa ou produto de proxectos interdisciplinares, tamén podcast tarefa ou produto dunha materia concreta, tamén facemos a veces radio en directo, e cando facemos radio en directo isto sempre vai ser en colaboración con Ponte nas Ondas, porque Ponte nas Ondas está moi presente na nosa radio, e tamén pois a veces empregamos a radio escolar como un estudio de grabación. Vale, este exemplo que tedes son dous podcasts que vedes, un é a entrevista a Carqueixa e outro é un podcast sobre códigos de barras. Vale, o podcast Códigos de Barras é o produto do proxecto. E a entrevista a Carqueixas pois é unha das tarefas dese proxecto. A ver, plantéase unha idea, é dicir, a ver, nós viaxamos xuntos, porque moitos de nós vivimos en Lugo e compartimos coche. Entón, imos falando moitas veces no coche do que imos facer. No coche ocúrreselle ao profesor de matemáticas, pois vamos a facer algo relacionado con códigos de barras que me apetece. Pois resulta que no coche tamén vai a profesora de Ciencias Sociales. Pois mira, pois precisamente eu vou falar de as distintas economías do medio rural. Pois mira, pois precisamente temos en Cervantes hai unha cooperativa de carne que vende directamente desde o produtor, eu aquí facendo publicidade, da nosa Carqueixa, bueno, pois vende directamente desde o produtor ao consumidor, bueno, a Carqueixa ten a súa sede ali ao ladiño do cole. Entón, unha das tarefas pois, foi preparar unha entrevista a Román, que é o xerente da empresa, e a unha das gandeiras que tamén traballa
na organización, na xestión da cooperativa. Eles, claro, usan códigos de barras para os seus produtos. Entón, bueno, vedes como aí relacionamos a realización deste podcast con contidos de varias materias, vale? E logo, pois, o produto é outro podcast no que os nenos falan do que aprenderon, de acordo? Que é un código de barras, como está configurado, que información aporta, etc. Vale, outro exemplo, non sei como vou de tempo. Sí, vou ben. Outro exemplo de podcast como tarefa ou produto de proxectos interdisciplinares é esta entrevista á fundadora de Cromosomos X. Esta era unha tarefa deste proxecto. Este proxecto chamábase Todase Mellor. É un proxecto realizado segundo unha metodoloxía que se chama de aprendizaxe e servizo. E no desenvolvemento dese proxecto temos que establecer unha alianza con aquela entidade coa que imos colaborar, porque o produto deste proxecto ten que ser un beneficio que a comunidade, non? Entón, despois de decidir co alumnado a quen iba a ir ser destinado o produto que se ia a elaborar, pois, bueno, foi Cromosomos X, a ONG elexida. Bueno, principalmente porque no noso cole hai unha profesora que traballa nesta ONG, no? Bueno, eso axudou, vale? A que o alumnado se decidira por aí. E a súa fundadora, que é unha rapaza galega de Cambados, pois veu o noso cole, en canto soubo que íbamos a facer este proxecto para a súa ONG, veu o noso cole e preparámoslle unha entrevista. Entón, a entrevista pois era tarefa, non? Unha tarefa deste proxecto. Ao lado tedes outro podcast que é sobre alimentación saudable, que neste caso é un exemplo de podcast produto dun proxecto. Neste caso o proxecto pois, estaba feito entre lingua castelá e bioloxía. E, bueno, pois, era sobre alimentación e, entre outras cousas, porque tamén elaboraron uns decálogos sobre alimentación saudable, pois tamén gravamos un podcast recollendo pois, todo ese aprendizaxe que foi adquirindo o alumnado. Vedes que xa nestas dúas diapositivas aparece o podcast no blog xa cun formato visualmente moito máis atractivo, non? Porque usamos a plataforma SoundCloud, que, bueno, que para isto pois, queda bastante ben. Vale, tamén usamos a radio, pois cada unha das materias, pois tamén como tarefa ou produto de traballo que se faga na materia. Os exemplos que vos traio aquí é un podcast da materia de historia titulado, bueno, como unha especie de programa Viaxe polo tempo bueno, este está dedicado a Sir Mastouza. Entón, o profesor de Historia fixo unha investigación sobre isto e logo co alumnado pois elaborou este podcast. Cando escoitades un podcast, non soamente escoitades as voces do alumnado, tamén ides escoitar sons, música, tamén facemos que o alumnado sexa partícipe na elección disto, vale? Non soamente o alumnado fai o guión coa axuda do profesorado, claro, senón que tamén elixe os sons e a veces pois, fai a selección dos sons que van a aparecer e tamén a música, en moitos casos, vale?
Non sei, podemos escoitar un pouquiño deste? Este, que además quedou moi chulo, a verdad. Bueno, a mí gustanme todos, claro. En Radio Castaña, Viaxe polo tempo. Rivadavia, 1941. Wer sind die Tupfer? Ich weiß nicht. Están falando en alemán. Ve así, tía. Gracias por ayuda. De nada. Esnel, veñan por aquí. É o noso alumnado, Tamén coincide que o profesor de historia está estudiando alemán. Entón, bueno, iso tamén axuda. Vale, o outro que tedes aquí é o de este máis antigo, aínda usábamos o sistema do Drive, é o podcast este podcast do Demo Metemedo, este de lengua e literatura castelá. É simplemente pois unha adaptación dramatizada da lenda de Bécquer, El monte de las ánimas. Bueno, isto é para que vexades exemplos de traballo feito na radio nas diferentes materias, vale? Evidentemente, pois hai materias que traballan frecuentemente na radio e outras menos, pero, bueno, son moitas as do noso cole que fan actividades na radio. Tamén utilizamos a radio para facer actividades relacionadas con animación a lectura. Por exemplo, esta que lle propuxemos ao alumnado, que foi facer un audiolibro basado no libro Imos buscar un tesouro. Entón, bueno, isto está no YouTube do cole, simplemente imos pasando as páxinas do libro e os nenos, o alumnado, os nenos e as nenas, pois foron lendo o libro, eles fixeron a selección tamén de sons que aparecen no vídeo, e, bueno, tamén lles quedou moi xitoso, a verdade. Tamén aproveitamos sempre que ven alguén ao cole, sabemos que vai vir alguén que ten algo que nos pode interesar, que pode ser significativo, bueno, sempre pensamos, pois, a ver, imos facer algo na radio, vale? Nesta ocasión veu Sandra Lodi, que é unha ilustradora e muralista de Lugo, e veu a facer un mural ao noso cole. Entón, aproveitando, falamos con ela para facerlle a entrevista, xusto viña de publicar un álbum ilustrado. Entón, pois, bueno, pois aproveitamos para falar dese álbum na radio e para dar a coñecer o álbum aos nenos nese momento. Bueno, pois, outro exemplo máis da presencia da radio na vida do cole. O que vos comentaba de radio en directo. Bueno, pois a veces facemos radio en directo. Esta é unha experiencia moi interesante, porque nos podcast pois está o traballo posterior de edición. Entón, además o alumnado leva un guión bastante preparado. Entón, non hai ocasión para espontaneidade. Facer radio en directo favorece que os nenos falen na radio con máis naturalidade. Mira, parece mentira, que che parece que igual van a estar máis nerviosos. Pois non, é curioso. Están máis tranquilos cando fan radio e non teñen o mellor todo o guión detallado. E incluso sae todo como mellor.
E, bueno, nesto da radio en directo, cando tivemos ocasión de facela, en varias ocasións foi porque Ponte nas Ondas nos solicitou colaboración. Entón, unha destas colaboracións foi o curso pasado que celebraron o seu 30º cumpleanos, aniversario. Entón, fixéronse retransmisións en directo desde diferentes puntos de Galiza e Portugal. E nos fomos convidados a participar nesta retransmisión. E alá nos fomos, fuxan os ventos de Lugo, e desde ali, pois, bueno, a rapazada levaba as súas cousiñas preparadas. Neste caso falamos do patrimonio inmaterial de Cervantes, pois, as nosas lendas, a que xogaban os nosos maiores, bueno, pois iso, patrimonio que os nenos recolleron nas súas casas, nas súas aldeas, e que presentaron ali ese día. E, bueno, vou vos contar unha anécdota relacionada con isto, porque eu estou convencida de que todos vos dades conta de que a radio é un recurso maravilloso, pero me parece que anécdotas deste tipo poden contribuir a que aínda nos convenzamos máis, non, do importante que este recurso. Un dos nenos que participou nesta retransmisión en directo ten dificultades coa lectoescritura, bueno, ca lectura en particular. Entón, el tiña que contar unha lenda. Entón, nun principio, el traía a súa lenda escrita e iba a ler. Eu dixenlle, non a leas, porque ti sábela. Non fai falta que a leas, que ti sábela, que xa contou a túa avoa e sábela perfectamente. Pois non a leo. Bueno, pois tiña ilo que oír. O neno narrando a lenda na radio, non? Entón, dis, pois mira, se a lera, trabucarías un montón de veces, pero el dixoa, bueno, como se fora un locutor de radio hasta con experiencia. Entón, bueno, este tipo de anécdotas, pois, iso que vos comentaba, que realmente a radio é un instrumento fantástico, non, para isto. Vale, logo tamén Radio As Nogais, xa vou mal de tempo, non? Non, 5 minutiños e perfecto. Vale. Nisto da radio en directo, bueno, de Ponte nas Ondas, teño que falar do traballo que fai Lois, que é un profesor do Colexio de Baralla, do CPI de Baralla, que organiza trimestralmente un programa de radio que logo é difundido a través da emisora Radio As Nogais. Radio As Nogais é a emisora máis escoitada ali en todos os Ancares, non? Entón, estos nenos failles moita ilusión, porque unha vez o trimestre o seu podcast sae nesa radio que se escoita na radio da cociña. Entón, bueno, gracias a Lois, que é este profesor que coordina este traballo, que nos invita a participar, pois tamén temos este aliciente, non, para o noso alumnado. Bueno, tamén a veces facemos programas especiais, vale? Con motivo de datas conmemorativas, ou, bueno, pois como pode ser mes de novembro, mes da ciencia, pois a profesora de bioloxía propón facer unha actividade sobre mulleres, non? Científicas. Entón, elabora un podcast, bueno, ese podcast pois preséntase para esa ocasión especial dese mes, no que se traballa máis a ciencia en galego. Ou, unha vez que se nos ocurriu facer no Festival de Nadal, bueno, porque claro, neste colexo datas como o Nadal, o Entroido, o fin de curso, son datas moi especiales, porque son datas nas que todas as familias veñen ao cole, sempre se fai algo especial para esa ocasión. Neste Nadal ocorriusenos, este non, fai 3-4 anos, xa non me acordo ben, ocorriusenos facer un programa de radio como Festival de Nadal. Entón, os diferentes departamentos aportaron
un contido, simplemente que ese contido pois, tiña que estar algo vinculado co Nadal, non? E, bueno, a verdad que quedou simpático, porque, además, incluso fixemos un concurso no que participaron as familias, bueno, que é un programa especial, non, da radio. Vale, despois tamén usamos a radio como estudio de grabación, porque, bueno, sí, facemos moitas festas neste cole. Entón, a veces para estas festas o alumnado prepara as letras das cancións e logo quere cantar esas cancións tamén. Pero claro, o día do festival pois tamén queren facer unha coreografía. E claro, non son profesionais, facer a coreografía, cantar. Entón, empregamos a radio para gravar as súas cancións. É dicir, eles gravan as cancións e logo o día do festival pois xa se preocupan só de bailar ou de facer a representación que vai asociada a ese baile ou según o que se pense facer, vale? E a veces pois tamén facemos videoclips. Entonces, bueno, este que vedes aquí é un dos... bueno, espera, é que está aquí o enlace, porque na imaxe non me saía. Pois tamén un chisquiño, nada máis. Porque además aquí imos ver unha cousa da que tamén vos quero falar, que me parece que igual para vos pode resultar útil. Ah, vale. Gracias. Vale, vedes esas cortinas que hai aí na parede, non? Bueno, pois, claro, un tema que preocupa a hora de configurar o espazo para a radio é o tema do son, non? Procurar aislalo o máximo posible para que os micros recollan o son da forma máis limpa. Vale. A nos ocurriusenos, bueno, realmente non foi unha ocurrencia. É dicir, está demostrado que se pos teas de certo grosor, pois consegues un pouquiño de aislamento, non? Entón, pois nos, pola aula de música, puxemos estes cortinóns que favorecen que o son se recolla mellor. Entón, bueno, tamén vos poñía o vídeo un pouco para que virades ese elemento, porque económicamente, pois, é bastante asequible. Bueno, pois iso, favorece a ambientación para recoller o son. E para editar os podcasts, usamos normalmente Audacity, porque é o que bueno, nós temos Edisgal, é o programa que o alumnado ten nos seus ordenadores, é bastante intuitivo, como digo eu, hasta eu sei usar. E, bueno, creo que é a ferramenta que empregamos para editar os podcasts. Temos unha mesa de son pequeniña, pero, bueno, é moi xeitosa, moi fácil de usar. A verdade é que o alumnado xa está moi familiarizado co uso da mesa de son e con todo o cableado que hai por ali. De feito, eu a veces, pois, esquézome de como era, onde iba conectado aquelo e o outro, e xa eles me resolven o problema en 0, porque claro, eu vou en algunha ocasión, pero o alumnado vai máis ca min, porque vai co profesor de historia, co profesor de música, entón ten un maior dominio incluso ca min de como vai todo. Xa está, non? 2 minutos. Vale, agora para terminar... Vale, bueno, simplemente para terminar, falarvos un pouco de como difundimos os nosos podcasts. Usamos a páxina web do colexio, o blog da biblioteca escolar.
E agora, como vos decía, a novidade deste curso é que temos unha conta en Spotify, Radio Castaña, podedes nos seguir, se queredes. Falamos das cousas que nos pasan, das que nos interesan e das que nos mandan tamén, claro. Bueno, ese é un pouquiño o lema, non? Da nosa radio. Eu trouxenvos aquí un exemplo de cada cousa que se fai. Temos moitos máis podcast, lóxicamente, pero pareceume que sería mellor que vos falara un pouquiño máis polo miúdo de algúns deles que traervos todo o catálogo. Nos estamos ali no CPI de Cervantes, calquera cousa que precisedes. En canto a radio, pois só tedes que contactar con nós, chamarnos, enviarnos un correo, e nós, na medida do que podamos, pois ali estamos para todo o que queirades. Grazas, moitas grazas. Sí, a principio de curso hai unha autorización xenérica no que incluímos todo. Aí poñemos todo, voz, imaxe, poñemos tamén todos aqueles sitios web donde pode aparecer. Sí que é certo que, por exemplo, para a participación no concurso de podcast de Radio na Biblio, sí que xa hai que pedir unha autorización específica que xa desde a asesoría nos indica. Está na convocatoria, sí. Iso, está na convocatoria. Sí. Sí. Empregamos YouTube tamén para difundir videoclips ou para difundir podcast, como, por exemplo, o audiolibro publicouse no YouTube do cole. Sí, temos unha conta. Bueno, damos paso a Milagros. Para o libro, pedístedes dereitos de autor ou algo para poder... No. Para o audiolibro? No, a verdade é que non. Sí. Sin autorización, non sei, eu pregunto. Sí. Non pedimos ningún tipo de autorización, a verdade. Bueno, damos paso a Milagros, entón, do CEIP do Couto. Bueno, eu non me olvidei do guión, por si acaso. Boas tardes. Son Milagros e veño desde Ourense, do CEIP Couto. Pois antes de nada, agradecer á organización que nos convidara a estar aquí compartindo as nosas experiencias en radio escolar. No meu caso, sucede a inversa que co da compañeira. Eu son a coordinadora de radio e diante miña está a coordinadora da Biblio, que non quixo estar deste lado da mesa. E bueno, vou a tratar de explicar un pouquiño a nosa experiencia en radio. Bueno, xo dixen, vimos de Ourense, de cidade. Somos un colexio urbano. Actualmente contamos cunha matrícula de 336 alumnos, 36 mestres. Bueno, pois, quen somos? Bueno,
O Cole do Couto ten 2 edificios, a pesar de estar na cidade. Temos un edificio que está na rúa Rampa de Sas, que nos chamamos o edificio Sas, que é o edificio principal, onde está a parte administrativa, onde está dirección e onde está o estudio de radio. E está o edificio Greco, que é máis pequeno e que acolle a unha liña de infantil e primeiro ciclo de primaria. A partir de terceiro está todo alumnado xunto no edificio de Sas. Como temos 2 edificios, pois temos 2 bibliotecas que funcionan paralelamente, ca mesma tipoloxía de actividades, obradoiros e, bueno, demais. No edificio de Sas temos, decir que ambas as bibliotecas lle chamamos Bibliocouto, e no edificio de Sas pois é unha biblioteca que estreou este espazo no curso pasado. Ao fondo pois está o estudio de radio nesa ventaniña que vedes aí. Bueno, pois é unha biblioteca moi activa. E do outro lado vemos a outra biblioteca, que é a Biblioteca de Greco, e tamén é unha biblioteca moi activa. Arriba, ali á esquerda, está a nosa mascota. A nosa mascota naceu no curso 2021 e naceu con motivo do Día do Libro. A nosa biblio non tiña mascota e nese curso decidimos ter mascota. É Coutolín. Coutolín ten a función de acompañar ao longo de curso ao alumnado informándolle de todo que do día a día do centro, de as actividades que se van a facer, os proxectos e tamén por ser a imaxe da biblioteca. Como traballamos? Bueno, pois nos traballamos desde fai uns anos por proxectos. Como vedes aquí, Coutolín está presentando un proxecto que é o proxecto que estamos a levar a cabo este ano. No código QR podedes acceder á información do proxecto deste ano. Como nos organizamos para levar a cabo todo isto? Bueno, pois, en primeiro lugar, sempre en coordinación cos equipos de convivencia, TICs, de dinamización da lingua galega e actividades complementarias extraescolares, porque programamos conxuntamente todas as actividades, obradoiros, certámenes, exposicións, todo aquilo que facemos pois para que sea productivo e que enriquezca o proxecto de centro, que é o fío conductor que marca todo o curso. Tamén facemos partícipes ás familias a través de 2 ferramentas. Por un lado, un recurso físico, como son as mochilas viaxeiras, e por outro lado, a través dunha ferramenta digital como é o blog da biblioteca. As mochilas viaxeiras están dotadas de lecturas vinculadas ao proxecto que estamos a traballar, adecuadas a cada nivel educativo, e a maiores contan cun caderno a través do cal poden acceder á información do proxecto a través dun código QR, e tamén poden participar enriquecendo a través dunha invitación, a través dunha actividade relacionada cas temáticas das lecturas que van incluídas na mochila. Por exemplo, este ano a invitación a participar é crear postais. Bueno, xa que traballamos a nosa costa e te dá moito xogo, pois ocorriusenos iso. Por outro lado, o blog de Bibliocouto pois é un blog moi activo que, bueno, podemos entrar aquí. É un blog moi activo que informa do día a día do noso cole, da nosa biblioteca. Pero a maiores ten unha entrada a todos os proxectos que fomos desenvolvendo ao longo destes cursos e que calquer membro da comunidade educativa pode acceder a eles cando lle apetezca. Por outro lado, ten unha entrada para o proxecto.
Unha entrada para o propio proxecto, outra para os podcast de radio, pois outra para os clubes de lectura, bueno, entre outras, vale? Outra ferramenta que nos organizamos para ir enriquecendo o proxecto que estamos a desenvolver é a través dos espazos creativos. Nestes espazos vanse sucedendo continuamente obradoiros. Hai obradoiros que duran só unha semana e hai obradoiros porque por necesidades teñen que durar máis dunha semana. O noso alumnado non pode acceder todos os días á biblioteca porque temos moitos alumnos e entonces só poden ir un día á semana á biblioteca. Entón, hai obradoiros que é necesario telos 2 semanas. Os obradoiros sempre están vinculados pois, ao día a día, as celebracións, os días con nome, a programación propia da Biblio e sempre facendo un guiño ao fío conductor do proxecto. Por exemplo, un dos primeiros obradoiros que tivemos na Biblio foi de papiroflexia e era construir barquiños de papel. No outono, pois, con cascas de noces, pois, construíamos barquiños tamén. No agosto, pois, houve unha exposición da castaña mariñeira. Se pasamos a novembro, pois os experimentos versaban moito sobre a flotabilidade ou chegado decembro, pois o alumnado pois foi quen elaborou os materiais cos que decoramos o cole, como por exemplo, pois a través de conchas de vieira ou cos lápis 3D, como podedes ver aquí. Bueno, xa saltándome a foto que temos aquí, pois este último obradoiro era dedicada á muller e a nena na ciencia, bueno, pues desde oceanógrafas, bueno, en fin, que sempre están vinculados ao día a día e ao proxecto para ir nutrindo pouco a pouco. Outra ferramenta para ir enriquecendo o proxecto son os clubes de lectura, que ademais de fomentar o interese e o gusto por a lectura, pois sempre vinculamos esas lecturas a algo relacionado con o noso proxecto. Algúns títulos dos que leron neste curso pois son Os piratas da Illa Esperanza, Mitos gregos e lendas, bueno, sempre vencellados. E xa chegamos á radio, vale? Como ferramenta. Bueno, por que empregamos a radio? Pois empregamos a radio porque para a nosa radio é un punto de encontro, é un lugar onde se require traballar en equipo, onde hai un encontro non só entre iguais, a veces os programas non só participa alumnado, profesorado, a persoa que nos visita, unha entrevista a alguén vencellado co proxecto que estamos a realizar, en fin. É unha ferramenta que nos sirve para reforzar as distintas áreas do currículum, fomentar a creatividade, a expresión oral, a oralidade, a organización das ideas e incluso a fluidez a hora de ter que falar en público. E iso vemos que repercute positivamente na autoestima do alumnado, na confianza que vai ganando pouco a pouco cada vez que ven a radio e se pon diante dun micro. E todo isto pois, tamén vemos que é unha ferramenta moi importante para traballar a alfabetización informacional, a mediática e a educación digital. Bueno, pois xa entramos un pouquiño máis na nosa radio e entramos en Radio Couto. Vou a contar un pouquiño da historia de cando naceu. Radio Couto naceu no curso 21-22 en aquel momento partíamos de cero. Gravábamos cos nosos móviles, cas gravadoras dos móviles, tampouco tiñamos formación.
Pero, bueno, como dixo a compañeira antes, Audacity é bastante intuitivo e íamos sacando pois as grabacións adiante. No curso 21-22 non tiñamos radio escolar concedida, concederon no 23 e, claro, cando nos conceden radio escolar, pois, chega a partida económica, ca que podemos comprar este equipo que vedes aquí e tamén ter formación ao alumnado e formación ao profesorado. Bueno, durante ese curso, este equipo non estuvo aquí porque non tiñamos este espacio, tiñamos unha biblia moito máis pequena e non era viable. Estuvo nunha aula e funcionamos así todo o curso, pero, bueno, máis contentas que unas Pascuas. E, bueno, pois o curso pasado houbo inauguramos este espacio na de biblioteca e pudemos trasladar aquí o equipo e xa, bueno, encantados. Cales son os nosos produtos? Que tipo de podcast facemos? Bueno, pois unhos dos principais podcasts que facemos son os podcasts temáticos. Vale. Estes podcasts versan sobre o proxecto que é o que leva o fío conductor. Elaborano os alumnos de quinto e sexto. Por que? Pois porque son os que reciben a formación. Nos, co diñeiro que recibimos para a formación, formamos o alumnado de quinto. E entonces esa é unha das razóns, porque son podcasts pois un pouco máis elaborados e tamén por cuestión de oralidade. Os alumnos de cursos inferiores fan outro tipo de grabacións e cando chegan aquí pois xa teñen outra soltura. Bueno, como organizamos os podcasts temáticos? Pois estes podcasts siguen a programación do proxecto. Entón, somos un cole de 2 liñas, pois unha temática grava a quinto A, outra quinto B, outra sexto A, outra sexto B, e volvemos a empezar. Hai un traballo de investigación, de redacción e despois de grabación. Estes podcasts teñen unha sintonía propia que temos desde o comenzo, desde o ano 2021. Dalle identidade a estas grabacións. O alumnado grava estes podcasts sempre en grupo. Suelen ser grupos de 3, 4, 5 alumnos son os que participan. A participación é voluntaria. Nos planteamos, pois agora vamos a gravar un podcast, non este, que despois contaré a historia deste podcast, que vai evidentemente de Faros, pero, pois calquer tema e os alumnos apúntanse voluntariamente. Sempre hai alumnos, o sea, os alumnos queren participar. Vamos a escoitar un anaquiño deste podcast, non todo, para non pasarnos, e tamén para que escoitedes un pouco a nosa sintonía. Benvidos a este novo podcast de Radio Couto. Nesta ocasión guiaránnos as luces da beira do mar. Exacto, hoxe imos viaxar pola costa galega seguindo unha liña de luz moi especial, os faros, eses vixias que axudan os... Bueno, como vedes, estes podcasts teñen un carácter informativo didáctico sobre o proxecto. Bueno, podemos seguir, pero... Sí. Hai dúas maneiras. Neste é un traballo íntegro dunha tutoría que viñeron á radio e eu o único que fixen foi estar presente na grabación. Este en concreto. Despois vou explicar que este podcast forma parte dun apartado que temos que se chama Fiadeiro, que é libre.
Cando nos planteamos o podcast desde a tutoría non parte, pois o alumnado prepara o podcast con nos, co personal da biblioteca. Dedicámonos a facer as grabacións de radio os venres. Non quere dicir que todos os venres gravemos. O mellor estamos buscando información ou estamos elaborando a escaleta. Bueno, non vos ensinei, traía aquí. Isto que vedes aquí, despois da grabación, o equipo de radio e de biblioteca, pois pasamos as escaletas, bueno, este ano pois a un formato así, gardámolos nestas libretiñas e témolas, bueno, pois gardadas na nosa radio, pois como un produto de cada proxecto, e é curioso que lles gusta moito vir aínda que as conocen, pois darlles un repaso a veces. Bueno, pois nada, pois eles xa vedes a escaleta no borrador. Bueno, continuamos. Outra cousa que nos gusta moito facer, como vos, son as cancións. Para Radio Couto a música é moi importante. Gústanos moito facer música. Non somos especialistas, pero gústanos moito. Unha das cousas que facemos é o mesmo que vos, adaptar letras de cancións, e por parte do equipo de Biblio, todos os comezos de curso adaptamos a letra dunha canción. Escollemos unha canción que este sonando entre a rapazada, que teña un retrouso fácil de recordar, e a letra inclúe a presentación do proxecto que vamos a presentar a toda a comunidade educativa. Esa presentación conta dunha parte visual que tamén vai acompañada da parte da música. Bueno, pois esta é unha das maneiras que temos de facer cancións. Seguimos despois falando das cancións e poñemos nada, uns segundos, este proxecto de fai 2 anos. Bueno, é que fai 2 anos sonaba esta canción. A canción está cantada nun primeiro momento por unha compañeira que forma parte do equipo de Biblio, que, bueno, non é a de música, pero dáselle bastante ben o cante. Despois, sobre esta base, canta o alumnado. Bueno, isto está nos enlaces dos proxectos, por si... Quero salir. Bueno, antes de pasar aquí, vou seguir falando un pouco das cancións, porque esta é a canción que presenta o proxecto que parte do equipo de biblioteca cada ano, pero, bueno, facemos máis cancións. Por exemplo, pois este ano creamos unha panxoliña. Foi a primeira que, bueno, creamos cancións pois con diferentes motivos. É dicir, queremos facer unha presentación vídeo resumen pois de todos os obradoiros do trimestre. Bueno, pois buscamos unha canción, a verdade que o alumnado está super acostumbrado a cambiar esas letras e bueno, pois gravámoslo enseguida. Este ano, por Nadal, fixemos unha panxoliña que evidentemente fala das nosas costas, das rías galegas, da nosa costa, e como novedade, pois atrevémonos a crear a parte instrumental e a parte e a letra. Que fixemos? Quixemos que todo o alumnado participase. Entón, gravámolos por grupos no croma, puxémolos en diferentes fondos da nosa xeografía e de base quedou a canción. Non traio ese vídeo, pero podedelo ver no blog da biblioteca. Fixémolo así, en parte porque parece boa idea e porque íamos tamén a compartilo con outros coles de outras comunidades autónomas cos que formamos parte dun proxecto e queríamos que
que, claro, todos os nenos pues, querían salir, entonces foi o que se nos ocurriu de que todos os nenos estuveran presentes. Nunha ocasión, un neno do primer ciclo chegou a radio coa súa mestra e explicou que para ele era moi importante gravar unha canción, porque ella quería levar a súa mamá e sabía de pe a pa. Entón, pues, evidentemente, pues, o neno, claro, grabou a canción. Quero dicir que a música é moi importante para o noso cole. Bueno, que outras cousas gravamos? Facemos? Celebramos os días con nome propio, pues, como todos vos, me imagino, sempre a radio está presente nesas celebracións. Se retomamos o Nadal, xa dixen que este ano creáramos a Panxoliña. Bueno, pues o ano pasado creamos unha felicitación de Nadal donde había un alumno de cada clase, un mestre, estaba unha representación do personal docente, unha representación do personal non docente, fixemos unha felicitación que chegou a toda a comunidade educativa. Podemos escoitar un anaquiño porque é moi simpático escoitaros de infantil. A temática do ano pasado que traballamos no proxecto era Mamá, quero ser artista. Entonces, a felicitación versaba sobre... Bueno, pois había unha representación de cada clase. Tamén, por o Día da Paz, traballamos moito a través de contos e, entonces, é bastante frecuente que fagamos adaptacións teatralizadas, vale? Entón, o que facemos é pois, por exemplo, esta de Hansel e Gretel, poñémoslle o código QR para que podan acceder á adaptación que se fixo no cole. Hai diferentes títulos, a Ratiña Presumida, e estos son de outros anos. Este ano gravamos a Barxilón e a Elmer. Este tipo de grabacións está enfocadas ao alumnado do segundo ciclo e tamén a participación do profesorado. O profesorado tamén fai grabacións e suele participar moito neste tipo de adaptacións. Outro día, dentro os que celebramos, escollemos o da poesía, hai recitados de poesía e tamén nos gravamos. Nestas grabacións participa o alumnado de infantil, primeiro e segundo, por ser un poquinho máis sinxelas. Aínda así, o alumnado dos cursos altos tamén grava poesía. Traemos aquí un exemplo dos nenos de 5 anos que gravaron o ano pasado esta poesía, pois para que haxa unha mostra un poquinho de cada idade.
dixo a José que le doí un pé. Dixo a Xiana, métete na cama. Tamén que me tapou na manta. O André dixo que me tome un pé. O Gael botoule puta pé. Bueno, vamos a seguir por si, non sei, si vamos mal de tempo. Bueno, puxemos aquí o Día da Auga por lle facer un guiño ao noso proxecto, pero evidentemente este día, este curso celebrámoslo pois a diario case. Outro tipo de grabacións que facemos son os audiocontos. O último que fixemos foi o do peixe arco da vella. Tamén temos colaboracións. E, bueno, aquí puxemos os do Couto, estou vendo algunha profe que creo que ven desde ali. Bueno, pois, o único que nos separa é unha valla metálica. Pois, en algunha ocasión veo algún grupo de alumnos que foron algúns ex-alumnos nosos pois, a gravar algún podcast para algunha actividade en concreto. Aparte, pois, durante ese primer ano, no ano 2021, tuvemos unha colaboración coa cadena SER a través dun programa que se chama La Ventana. Por circunstancias acabamos na cadena SER por un premio que nos deran a a unha produción audiovisual que presentamos a un concurso e saímos gañadores. Nos preguntaron, e que tedes en mente facer e tal? E digo, pois estamos facendo un proxecto que trata sobre a nosa cidade, sobre a cidade de Ourense, que coñece a túa cidade. E que facedes? Pois mira, estamos empezando a facer podcast. Pois, como son esos podcasts? Bueno, pois son sencillos, porque que nunca fixemos, metémonos así con moitas ganas, pero bueno, e tal. Bueno, pois acabamos tendo unha colaboración quincenal, cada 15 días tiñamos un minuto, tampouco vamos a decir tal, un minuto, os luns por a tarde, e presentábamos os nosos podcasts e a través desos podcasts pues, damos a coñecer aos ointes a nosa cidade. Cuñas publicitarias, bueno, pues tamén facemos cuñas publicitarias, pues, por exemplo, pues, para anunciar as xornadas de portas abertas. Esas, bueno, previo pago, publicámolas pues, neste caso foi en Radio Ourense. Intentamos facer cuñas publicitarias a nivel interno e despois vou a dar unha pincelada sobre o que nos pasou que non pudemos continuar. Outro modelo de grabacións que facemos son as entrevistas. Tamén para nós é moi importante facer entrevistas porque, bueno, aparte de que van nutrindo o proxecto, porque moita da xente que nos visita ou que estamos en contacto é porque ten unha vinculación con o noso proxecto. Por exemplo, o último podcast que gravamos foi a entrevista a unha bióloga marina que traballa no Museo das Ciencias, que lles estuve explicando, pois, bueno, estuveronlle preguntando por unhas especies que viñeron a recoller aquí a Nigrán para levar ao museo. A vinculación co día a día e co proxecto era que isto fixémolo por o Día da Muller e a Nena na Ciencia. Esta imaxe que vedes aquí é a entrevista por o Día da Radio. Bueno, pois o mellor alguén o conoce, Vidal, é un locutor local de Ourense, e, bueno, pois convidámolo, estuvo encantado de vir, faloulles da radio, da historia da radio, da súa experiencia, e, bueno, pois concluímos cunha entrevista. Tamén facemos entrevistas, entre comillas, espontáneas, Radio Patio. Unha das entrevistas que gravamos, non foi este curso, foi o ano pasado, foi que ían no recreo, pillaban os mestres, cada un levaba en mente a cal, entonces decíanlle, que significa radio para ti? Cando empezaches a escoitar radio? Que tipo de programa escoitabas? Un pouco para, claro, eles costalles entender que a radio que hai agora nada ten que ver co que tiñamos antes. Bueno, pues, outro formato, o entrevistas. Non sei como vou.
Vale. O Fiadeiro. O Fiadeiro é ese espacio aberto. Naceu este ano, é un espacio aberto os primeiros venres de cada mes, donde calquer membro da comunidade educativa está convidado a vir ao estudio de radio a gravar o que traia preparado. O podcast que escoitamos antes, de Faros, é unha apartación dun curso de quinto. Houve outra profe de sociais de sexto que baixou a gravar outro podcast. Non ten por que ter vinculación co proxecto, pero estamos xa tan acostumbrados a ver que todo teña relación co proxecto que casi xa todos vamos por aí. Pero, bueno, pues o caso do alumno que veu a gravar a canción, pues, foi nese espacio aberto de invitar a calquera, xa sexa mestre, un pai, un avó, un alumno que quere vir, un espacio que naceu este ano. Onde compartimos todo isto? Nos non nos subimos a plataformas, nos publicámoslo todo a través do blog da biblioteca. Aquí podedes acceder en Coñece a túa cidade. Foi o primeiro ano que fixemos podcast e presentábamos a través dun Padlet. Pasaron estes anos de por medio e á dereita temos o proxecto deste ano. Están todos os podcasts aí. Resultanos cómodo telos de fácil acceso. Por outro lado, dentro da biblioteca, temos un espacio que está dedicado aos retos relacionados co proxecto. Entonces, a veces, as preguntas versan sobre algún dato que saliu en algún podcast. Xa rematamos. Que propósitos que nos gustaría, que o que desexamos? Pois o que máis desexamos é que ser a voz de toda a comunidade educativa e seguir mantendo o entusiasmo e a participación activa a través da radio. Gustaríanos moito establecer vínculos con outras radios escolares para compartir experiencias e seguir enriquecéndonos. Seguir compartindo tamén con radios comunitarias, porque, cando tuvemos a oportunidade, resultounos moi productivo e moi gratificante. Tamén nos gustaría poder seguir incorporando novas tecnoloxías, cas dotacións económicas se nos poden ir chegando para poder retransmitir en directo. Dixen antes que non podemos continuar ca labor das cuñas publicitarias a nivel de centro porque a nosa megafonía non nos funciona ben, non se entende. Gustaríanos moito facer esas cuñas publicitarias que anuncien que obradoiros hai esta semana na Biblio, que actividades vamos a facer no patio, que excursión vamos a ter en fin de curso vinculada ao proxecto, que, o día a día, gustaríanos moito poder facelo a nivel interno, non só a nivel como foi unha cuña de anunciando as xornadas de portas abertas. Eso tamén nos permitiría facer radio en directo. Temos esa traba, non podemos seguir por aí. Por suposto, continuar aberto ás novas ideas e seguir enriquecéndonos. Xa por último, gustaríanos terminar con unha cita. Había varias que nos definían e que nos identificábamos, pero, gustónos moito esta de Orson Welles, que dice que la radio es la voz de la imaginación, porque consideramos que é unha ferramenta fundamental de cara á formación do alumnado, de cara a encontrar futuros comunicadores. Moitas gracias por a vosa atención. Espero que vos gustara.